Saudamos xa a Luis Miguel Alonso, moi bons días. Raquel Atanes, que tal? Hola, bons días. A ver, contádeme, canto gaña Ai, esta muller? perdón. Non se sabe Canto canto gaña. Como que non Diz se que sabe? vai gañar 100.000 euros ao mes. 100.000 euros ao mes? Sí, euros. segundo Que son a 16 publicación. kilos, case 17 ao mes. E que son 1,2 millón ao ano. Isto é unha barbaridade. Pero isto que non di? A ver, isto que non di? La revista que me dices. A revista que me dices? Parece ser que foi a que sacou a publicación, o que pasa que parece que tamén hai unha certa confusión respecto ao que ela pedía en realidade, se o dobre do que cobra agora ou o dobre deses 100.000 euros, que serían 200.000 euros. Ah, ou seja, que ela pedía máis. Sí, sesa como sesa, ela pedía máis, pero non se sabe canto máis pedía. E ao final, o que Telecinco conqueriu é que vai cobrar eses 100.000 euros. Bueno, isto abre un pouco o debate de... Claro. Merece esta xente... Quer dicir, esta xente, con todo o respeto do mundo, que eu non me quero aquí posicionar, tal, pero, quer dicir, xente que se dedica ao mundo do corazón ou a falar da súa vida privada ou a ser colaboradores de televisión a raíz de falar da súa vida privada, merecen eses cartos, non só Belén Esteban, senón Sí, é xeral. porque, bueno, non é a única agora mesmo, está ela aí na picota, pero, bueno, se Sí. nos poñemos a rauñar un pouquiño na actualidade do corazón, hai moita xente que, pois, cobra cantidades inxentes de diñeiro, non? O caso é que é un dato moi importante, segundo o que se filtrou a través desta noticia, desta revista, neses supostos 100.000 euros mensuais irían incluídas unha serie de exclusivas, unha serie de careos con xente así que, bueno, De aparicións estelares. Claro, exacto, o sea, hai que dicir que o mellor se fose certo, de ser certo, podería ser incluso rendable polo feito de que o mellor contratala de forma puntual para vender unha exclusiva ou para ter un cara a cara con determinados personaxes, saería por ese prezo ou aínda máis, non? Está claro que contratar a Belén Esteban sae moi Iso. rendable. Sabimos o que pasou en Más que baile barra Mira quen Que ao baila, final- que ao final gañou ela, a pesar de non ser a persoa que mellor bailaba. A ver, Hai que dicir eso foi iso gracias sí, á audiencia. Hai que dicir iso sí que onte Pero merece mesmo... ese diñeiro? Pola súa profesionalidade, a min pareceme que non. Hai persoas que teñen titulación e que cobran moitísimo menos. Esta persoa fíxose famosa, pois, como dicía un, por tocarlle as partes a un toreiro. Ui. Vamos a Bueno, a dicir, ver, eu, por ter sinceramente, fío con un eu toreiro. nese sentido, ao mellor tiro pedras contra o meu propio tellado, pero non teño moita titulitis neste caso. Quero dicir, a min o da carreira pareceme perfecto que a xente se forme, e de feito, pois creo que é moi necesario, sobre todo para determinadas cousas, pero non me parece unha profesión na que somente se teña que medir iso. É dicir, hai moita xente con moitísimo talento que ten o seu oco nos medios de comunicación tamén. Non sei se é o caso ou non, eso xa é discutible. O que sí é certo é que ela, con maior ou menor razón, sí que pois funcionou un pouco como espello da realidade de moitas mulleres que se ven reflectidas nela, pois de nais solteiras, de mulleres despechadas, as que deixaron, e eso, ela está rentabilizando todo Pero é iso. o único, o feito de que a xente se vira nela como un espello, Claro. porque ni sequera ten talento, é que é unha muller que se nota que ten unha falta de cultura e case analfabeta a Pero hora bueno, de non está falar. aí dirixindo un informativo tampouco, quero dicir, Bueno, ela e ten un cando se papel moi paga- concreto, é un personaxe televisivo. Cando se paga será que a esa cadea pois lle reporta os beneficios. Claro, Para bueno, mí, eu penso que neste os sentido, beneficios- diñeiro que move diñeiro. É dicir, eu efectivamente. entendo que coa realidade económica vixente haya moita xente, eu inclúeme, a que estas cantidades A ver. lle parezan incluso inmorais. Pero Obscenas. A miña palabra é obscena. Claro, é que esa é a pregunta tamén. É dicir, estamos falando dun personaxe que se caracteriza por ser iso, próxima ao pobo, de ser iso, campechana, etcétera, etcétera. Isto non rompe un pouco o mito? Bueno, tamén se O di que feito de que campechano cobre rei, quero tanto dicir. diñeiro. Sí, claro, pero é unha Lembro muller que que se precisa se do pobo. realmente lle pagan ese diñeiro é porque xenera moitísimo máis que ese diñeiro. Entón, habería que por riba da mesa casos de moitísimas estrelas do deporte, de modelos, de actrices que polo feito de ir 5 minutos a unha festa e posar no fotocall, pois tamén cobran moitísimo diñeiro. Será porque teñen un poder de convocatoria que fai rendable esa inversión, E que non? se polo faga menos que público, deixe. e que se faga público, perdoa, que Sí. se faga público o que gaña é beneficioso ou prexudicial para a imaxe desta persoa? Eu creo que é perjudicial, porque que ela sempre se enarbolou como a princesa do pobo e agora eu diría que se debería de deixar de enarbolar con esa figura, esa hipocresía, esa mentira. Ela se deixou de ser unha persoa do pobo, do barrio, como sempre dixo ela, que va para nada. Belén voy a Esteban, por aportar un dato, favor... Pero non vos parece que o máis increíble é que cobrando o que cobra, ela, sí, efectivamente, segue sendo esa imaxe do pobo porque ela non cambiou. O sea, bueno,
Cambiou físicamente, Claro. sí, pero sigue Físicamente tendo a cambiou súa bastante. mesma forma de falar, a súa mesma forma Sí, de bueno, vestir. pero a que súa claro, mesma se non sería absurdo, realmente ele está moi encasillada nese personaxe que é o que lle dá de comer, non? O que hai que dicir é que dentro do seu programa onte apuráronse e indignadísimos a desmentir todo isto, Claro. dicindo que non cobra tal cantidade que, de feito, bueno, deixaban caer un pouco que nin o propio conductor e presentador do programa chegaba a esas cifras, eu dubido moito, e animaban, que isto xa me parecía un pouco forzado, a que demandase a publicación porque dicían que isto podría conlevar que ela fose pola calle, pois iso, que lle botaran en cara, non? Que cobrara determinada cantidade e que ela non tiña por que estar exposta a este tipo de críticas gratuitas. O Esta que muller está amosa- moi sobreprotegida, a mí me Claro, parece. pero eso amosa precisamente que eles son conscientes de que isto lle vai repercutir negativamente a súa imaxe. E, por suposto, tamén pareceme que o feito de que ela siga falando cunha certa jerga non implica que siga sendo unha muller do pobo. A muller do pobo é aquela que tamén leva un certo estilo de vida que Belén Esteban xa fai tempo que deixou atrás. Claro, sabedes que pasa? Bueno, isto é discutible, non? É dicir, se unha persoa aparece nos medios de comunicación e despois xera en publicidade, en audiencia, etc., pode establecerse un debate sobre se é pertinente ou non que cobre. Agora ben, xa cando estes personaxes o que se dedican é a colapsar a xustiza, Bueno, sí, iso con xa é un demandas tema absurdas e todo iso, é un tema aparte. eso xa se paga, xa o pagamos todos, Eso, aí xa É eu son a diferente, primeira eh? ofendida. A min sí que me parece que unha cousa é o circo mediático que se monta e do que moitas veces eu tamén son espectadora, pois porque é un tipo de televisión moi fácil de ver, entretido, non fai que pensar, e o mellor para un ratiño todos o facemos, en maior ou menor medida, pero dai a que esa especie de película que montan traspase certas fronteiras e xa, pois iso, colapsen a xustiza española con esta me chamou, a outra insinuou que eu fixen, Sí. iso xa me parece ridículo e máis cos temas realmente importantes que quedan por tratar, non? Tantas Efectivamente. causas que están Totalmente pendentes. de acordo. Aí Aí estamos de mira, acordo. sí, Aí sí, claro. puramente. Aí condenamos esa cuestión. Bueno, en fin, os caches dos famosos. Ah, e outra cousa. Cando se paga a persoas que cometen delitos ou que supostamente se fan famosas por cometer Porque los cousas que cometen, non, bueno, que non son moi moralmente Claro. aplaudibles. Pero, en fin, dous apuntamentos rápidos da actualidade. Mira, onte falando de bicos, e outra vez, Como outro está bico. o tema? Como Está o está o tema de panorama? bicos que non... Parece que é un fenómeno que Pois explota. sí. Por qué? Que pasou? Pois porque se celebrou estes días nos Ángeles a gala dos MTV Movies Awards, que antes somente se facían dirixidos á música, pero agora tamén cas Sí. películas, e unha das premiadas por toda a súa carreira foi Sandra Bullock, que eu alégrome moitísimo porque levaba un ano delicadiño, despois da súa sí. separación, todos os rumores de infidelidade do seu marido, e ela, pois como estades vendo, celebrou o premio Ala. bicando a Scarlett estamos. Johansson. Por qué? Porque o bico entre Sandra Bullock e o actual marido de Scarlett Johansson estaba nominado tamén a mellor bico de película, que ao final non o levaron os crepusculinos que levan sempre todo, aí os tes, iso estou un pouco aburrida deles, pero ela dixo, bueno, pois desta non pasa, foi un gran bico na pantalla e temos que repetilo, non está aquí o teu home? Pois nada, collote a ti. Mira, e unha última cousiña. Manolo Escobar, como está? Manolo Está un pouco Escobar pachucho, está ¿no? recuperándose, por lo visto ten un postoperatorio totalmente satisfactorio dun tumor que lle estirparon do colon a través de laparoscopia. Hai que dicir que Manolo Escobar ten unha actuación pendente en Vilalba este setembro, Vaya. a ver se realmente se recupera. Recuperarase. Si se dá recuperado. Bueno. Sí, que está Este medido. tipo de operacións teñen un postoperatorio moi sinxelo e moi rápido, así que, bueno, desexámoslle o mellor, pero segurísimo que en 2 días, bueno, está como a novo. Pois a ver se é certo. Graciñas os dous, Vémonos próximamente. Veña. Os xoves, vémonos os xoves. Veña. Moi ben. Graciñas. Agora imos falar con Diana Nogueira, que nos visita neste plató. Antes lemos un libro. Este volume recupera 11 monografías do célebre historiador Antonio López Ferreiro. Ningunha delas fora publicada antes, ca excepción feita da que pecha a obra. Os escritos percorren momentos clave da historia de Santiago de Compostela e documentan as orixes do mosteiro de San Paio de Antaltares ou recrean o mito do Pico Sagro, entre outros. O libro está publicado polo Consorcio de Santiago en colaboración coa editorial Alvarellos.